Yo no sabía hace unos meses dónde estaba Cannes, ni busqué en todos mis mapas y cosas. No sabía que estaba en Porriño y que estaba al lado y tal. ¿Comprendes? Y digo, pues esto será una especie de entelequia, no existe el sitio, me están engañando, ¿no? A 18ª edición do Festival de Cannes. Isto arrancamos chimpíns, arrancamos motores e arrancamos na sala. Cannes cumpre 18 anos, é unha idade preciosa. Con 18 anos é cando se empeza a conducir, cando se empeza a votar. Non beber, que ainda sodes moi novos. Agardemos que por outros 18 anos máis, pero mantendo o espírito da minoría de idade, dunha certa inconsciencia, dunha forza, dunha enerxía. E Cannes fixo todo isto na súa infancia, na súa mocidade, pois hai que felicitar a Cannes. Mi felicitación a Cannes por su festival, felicidades porque haber montado esto es una maravilla, es estupendo y digno de los maiores elogios. Pois moitísimos parabéns ao Festival de Cannes, a toda a xente, a Pato, a toda a organización. Gustaríame felicitar a Cannes pola súa recén adquirida maioría de idade e que os que veñan que sexan igual de productivos. Festexar estes 18 anos do Festival de Cannes a polos 19. Felicidades por estos 18 años intensos, me imagino, y fuerza para seguir otros tantos. Felicidades ao Festival de Cannes por esa maioría de edade. Así que moitísimos parabéns. De 18 anos me parece pois unha maravilla e creo que merece estar pois centos de anos este festival. Parabéns, porque son 18 anos, son moitos anos xa, e ademais cada vez van a máis. E mesmo nesta última ocasión, a pesar da peste, non? Cannes, maior de idade e para toda a vida. O noso can fai a maioría de idade, van os adornos en consonancia cas camisetas e facemoslle un pequeno tributo aos nosos atletas gallegos que conseguiron 7 medallas. O que me convocou hoxe aquí foi unha mesa redonda sobre a lingua e a interpretación, sobre a importancia, non, do feito falado, non, do idioma, neste caso do galego, non, que é o que nos une a todos. Moitas grazas ao festival, a toda a xente de aquí, ao pobo, a Pato, a todos os que conforman Cannes, porque é como un agarimo que vou levar sempre no corazón. E seguro que miña nai, por onde ande, tamén. Este acto, estou segura de que miña nai estaría feliz, non, o seguinte. Seguramente estaría por aquí xa de colores, xa de vitalidade. Un selfie con mamá. Que ás veces unha decisión convirte o feito. Me consta que me queren aquí en Cannes, eu tamén os quero a eles, a todos. Que a miña determinación e a túa mala educación nos salven das velutinas. Pode que a miña determinación Para min e para nós, para todos que facemos o festival, Silvino era desas persoas imprescindibles que fan como un pouco de como dice un amigo, de persoas pegamento, non? Dos que fan que as cousas funcionen con coherencia na comunidade. Él era feliz con este festival, con esta gran familia. Isto é unha partida para todos. Vamos a mirar. Buenos días.
Estoy flipando, la verdad, como creo que todos los que vienen por primera vez. Estuve participando en un coloquio sobre la importancia de los festivales pequeños. Y bueno, tengo que decir que Cannes está cambiando el concepto de festival. Tienes tú en la lengua y le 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 ay le le la ay le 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 ay la la la. O viaxe en Chimpín é unha delicia, o que pasa é que, claro, eu teño 85 tacos, e ir sentado aí, polas costas abaixo escorregaba meu cu no asento, e non tiña nada onde agarrarme diante, tiña que botar unha man aquí atrás para agarrarme. Pero Dios mío, ¿qué es esto? Ay, bueno. ¿Cómo no me voy a levantar? Solo faltaría. Ya usted lo sube desde hace... yo así tamén. A distancia, a mí. Un documental feito polos irmãos Coira, debe haber unhas casi 20 horas de grabacións. O documental está feito con moita xente, con moitas persoas que participan do mundo da cultura, da escrita, das plásticas. A min o que me chamou a atención desta foto é unha cousa. Isto. Esa ollada descarada. Pronto vin chegar a Beiras, que xa vin chegar vestido de branco, como os días especiais, tenho a sensación de, vale, creo que xa vai ser un día bonito. Logo, toda a proxección, a reacción de Beiras tan pronto acabou a peli, que estaba moi emocionado e estaba moi tocado. Desde logo, un festival que ten unha personalidade moi especial, e me parece que foi un sitio moi chulo no que ver por primeira vez a peli de Beiras. Un documental no que levo moitos anos traballando, comecei en 2014, son 7 anos xa, un documental con e sobre o historiador Ian Gibson, que sigue os seus pasos a medida que vai indo ás Urdes a investigar sobre Buñuel, que rematamos logo xa en Lorca, en Granada, coa busca por parte de Ian dos restos do poeta. All around this valley there are people lying, waiting their moment, because I hope that they'll go and find them. They deserve to be exhumed and given a decent burial. Estaba muy preocupado pensando cómo iba a salir la película, porque se robaron los ordenadores en Londres donde montaban, y hubo que empezar desde cero. Y esto llevó años y años y años. Creo que el producto es digno, ¿qué más se puede decir? Es digno, ¿no? Y es una contribución a la memoria histórica, a la reconstrucción de un país destruido, ¿no? Por la guerra y la dictadura. Aquí canto se xoga pouco e a partir de unha cena ou unha comida. Un fin de semana a la paella. Non che fai daño, feito por min, para que o probes e vas a andar toda a tarde a rir, no, eléctrica no, a rir, a pasalo ben, e pa ti. Flores todas do mundo no meu armario. Se
Eu vi, por exemplo, Rebelde sin causa cando fa 6 anos. Entón, claro, aí cambiou a miña vida, porque empecé a facer pesas, papel asustados. Parece impresionante. Era un adolescente que estaba loco por ser igual. Podemos fumarlas a ritmo lento. É que o noso tempo non lo fume o vento. Que para estar contentos, aunque non me cartos. Mira como me poño, se non me lambo, non me lambo. Que ando medio loco, como un millonario. Ando medio loco, eso lo gasto, eso lo gasto. Esta cara que gasto. Esta cara que gasto. Porque me suena a flauta. Me viene la palabra en francés, me siento como bouleversé, es decir, es demasiado. Hablar con tanta gente hoy, anoche, en un tractor, no sé cuál es la palabra en galego. Chimpín. Claro, estar allí como el Papa saludando. El Papa móvil estilo Cans. Fugas é unha película tamén que nace nas marxes e que comparte eso co Festival de Cannes, con esas cousas que brotan nas marxes e que de alguna forma se convirten máis grandes, non? do que deberan pola terra onde se sembra, non? Onde se cultiva. Pedigrí, nada menos que te poñan nese grupo selecto é como unha honra monumental. Falaba antes con Tamar a ver si lo fai fatal cando reciba o Chimpín de Prata, entón así xa moveu sin presión. Un orgullo recibir o Chimpín de Prata, pois me fai moita ilusión porque non sei, eu son embaixador natural de Cannes porque me gusta facelo coñecer a xente, así que viva Cannes por moitísimos anos. Paco, este muiño estaba comido pola silveira, non se vía. Estaba comido total. Entón recuperamos o muiño o muiño non hai moitos anos que deixou de moer. Que nós non queiramos, digamos, de mantelo vivo, porque eu digo que unha persona sin memoria, a historia sin memoria non ten sentido. Abuela, isto non moi, mas ainda di falta. Ainda che falta, en Fiñijiña, ainda che falta. Pasábamos a noite aquí no muiño, o sea que isto para min é historia total. Pedro Can! Parruco foi ao muiño, volveu cheo de fariña. El muiñeiro non é, eu non sei con quen andaría. Non sei con quen andaría, que mira como camiña. Marchou onte pola noite, volveu hoxe polo día.
Acabamos de facer un encontro con todos os cineastas da sección Furacáns. Creo que é moi especial e moi relevante que o festival preste tanta atención a novos e novas autoras. Por outra banda, presentamos o cineasta colombiano Samuel Moreno máis eu, 2 fragmentos dun proxecto no que estamos a traballar xuntos, que é unha correspondencia filmada entre Colombia e Galicia. Pero en realidad, aquella película era una disculpa para huir lo más lejos posible. Viento que nunca duerme, niña, deja que levante tu vestido para verte. Abre mis dedos antiguos, la rosa azul de tu vientre. Preciosa, corre preciosa, que te coge el viento verde. Preciosa, corre preciosa, míralo por donde viene. Qu'est-ce que c'est que cette histoire de pingouin? Fone, Far, quero ouvir sua voz. Remember that street? Quando eu era muito jovem, eu escutei muitas pessoas falando: se queres fazer cinema, tens que ir para Hollywood. E aos poucos eu entendi que o cinema pode ser feito em qualquer lugar. Por España adiante e polo mundo adiante, que o cinema galego, o audiovisual galego, como lle queras chamar, ten certa consideración, existe. Cando hai anos eu creo que existía máis como idea que como realidade. Para non estar todos aquí acumulados, non esquezamos que estamos en pandemia ainda, por favor. Perfecto, tío, perfecto. En el making of yo soy el que doy el sentido al mismo. Soy bucólico, voy a hacer un paso y me meto la barriga. Dá gusto estar aquí en Cannes como todos os anos. A verdade é que hai moi bo ambiente. Este ano xa empeza a haber un pouco máis de movimento co ano pasado e a ver se o Covid nos deixa e o ano que ven volve a ser o de todos os anos. Acaba de empezar, eu xa sei que vou quedar, vou querer quedar ata o final. A veces síntome tan ben, a veces síntome tan mal, pero sempre quero vir, porque sei que vas estar, porque sempre foi igual, onde eu miro ti estar. Hoxe perdei a cara triste e non me acorda onde. Grazas por tantas cousas, grazas por hoxe. O día que din contigo tive bastante sorte e agora faime gracia o triste que estaba onte. Bueno, pues estamos deliberando, acabamos de dar un pouquiño os premios agora e bueno, foi moi interesante porque eran opinións moi dispares. Foi moi enriquecedor escoitar tamén as opinións dos compañeiros. E dar os premios que axuden a relanzar carreiras e a poñer a xente no panorama onde se merecen os directores, directoras, técnicos, técnicas. Son xurado de Furacáns e de novas camadas. Creo que é unha gran oportunidade de pues coñecer novos talentos e tamén ese tipo de traballos de non ficción que son normalmente os máis arriscados, os que poden sorprender máis. Desde el alma, desde el corazón, y es que peleamos y luchamos y os así. T'as vu, elle est jolie, hein? Curva.
Boa noite, Seguros Cineris, en que podo axudarlle? Pablo? Que o opio máis vacuo é mellor o tabaco, non me fai tanto mal. Botarlle fume a vida é onde hai faros, querer ver estrelas e tornar voluntaria a contaminación, inspirar saudade, expirar resistencia, revelarme conciencia. Cando queredes que sexa o 19º Festival de Cannes? Maio! Pois haberá 19º Festival de Cannes en maio! Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you forgot, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps, just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Come on! Always look on the right side of life. For life is quite absurd.